A ver, imagina por un momento que fundas unha corporación global, vale? E o día que te retiras, xusto cando vas deixar o cargo para sempre, pois entregas o mando absoluto a un grupo de empregados que nin siquiera entenden ben a que se dedica a empresa. Un arrecique pro desastre. Claro, e para empeorar as cousas, algúns deses empregados están na mesma sala contigo e dúbidan abertamente de se o proxecto é real. O sea, non confían. E eso é exactamente o que ocurre ao final do Evanxelo de Mateo, coa misión máis importante da historia. Ya. Benvidos ao debate. Hoxe mergullámonos nun análise bastante fascinante baseado nos comentarios exegéticos de Marie-Noël Tabut sobre os textos da Ascensión. Sí, uns comentarios que, por dar contexto aos que nos escoitan, foron recollidos e publicados no blog de Thierry Jalas. Exacto. A ver, esa estampa inicial dos discípulos dubidando na montaña de Galilea lévanos directamente á fenda central da nosa discusión de hoxe. Porque cando estudamos estes textos fundacionais tipo os Feitos dos Apóstolos, o Salmo 46, a Carta aos Efesios e Mateo, vemos que a expansión da mensaxe o establecimento do reino preséntanse dunha forma paradoxal. Moi paradoxal, sí. A miña lectura do material, e estou moi convencido disto, é que estes textos subliñan de xeito ineludible a supremacía da axencia divina. Ou sexa, é un triunfo absoluto do poder do Espírito Santo operando sobre a humanidade. Male a nosa constante incapacidade e confusión, sabes? Beno, a ver, entendo esa lectura. É dicir, é tentadora, no? Pola seguridade que transmite. Pero creo que honestamente pasa por alto o verdadeiro motor narrativo que Tabut está a sinalar. Ao examinar o seu traballo e as notas editoriais do propio Jalas, eu defenderei que o que destaca no material, por riba de todo, é a necesidade indispensable da liberdade humana. É que o deseño divino que vemos nestes textos antigos só adquire sentido e profundidade teolóxica porque Deus escolle de xeito deliberado depender desa fragilidade humana, vacilante e falible. A debilidade non é un estorbo para o plan. Sabes, é o espazo onde se exerce a liberdade. Xa, pero, a ver, a min cústame ver ese suposto respeto pola autonomía humana cando a incapacidade está tan reiteradamente exposta nestes textos. Ata o punto de que a menudo parece que o ser humano é, casi irrelevante para o éxito da empresa. Irrelevante. Sí, casi irrelevante. Mira, Tabut sinala de forma moi precisa a linguaxe que se usa, por exemplo, na Carta aos Efesios. Cando o texto fala da posta en marcha deste inmenso proxecto cósmico, non fai ningunha homenaxe ao esforzo proactivo dos crentes. En absoluto. Bueno. Non fala especificamente da, cito textualmente, enerxía, a forza e o vigor que Deus puxo a traballar. É unha linguaxe de forza mecánica e direccional. O material insiste en que o motor da historia é estrictamente divino. E, de feito, hai unha anécdota preciosa nas notas sobre o Papa Xoán III que cristaliza isto perfectamente. Refírese ás súas noites sen dormir, non? Sí. Esa misma. Cóntase que pouco despois da súa elección sentía un peso tan esmagador polas inmensas responsabilidades de liderar a Igrexa que tiña insomnio. Daba voltas na cama dicéndose a sí mesmo: Ángelo, eso papa, todo isto recae sobre ti. Claro, a presión normal. Exacto. Pero despois dun intre de angustia, a súa mente recapacitaba e corrixíase. Ángelo, que parvo es, o verdadeiro responsable da Igrexa non es ti, é o Espírito Santo. E inmediatamente dormía profundamente. É unha historia bonita. É que esa tranquilidade mental, esa constatación de que a evangelización é unha misión pero non depende da maquinaria humana para triunfar, esa é a chave da miña postura hoxe. O éxito está garantido pola omnipotencia divina, non polos nosos esforzos. Vale, a anécdota de Xoán 23 é moi entrañable, de verdade, e ilustra estupendamente a humildade persoal. Pero se elevamos iso a un paradigma absoluto, tipo estructural, estamos convertendo a experiencia relixiosa nun determinismo cósmico. O sea, se o Espírito Santo conduce o barco en piloto automático e ten o control absoluto dos mandos, cal é realmente o papel do ser humano aí? Pois un instrumento necesario, pero cuxa eficacia non provén de si mesmo. É dicir... Pero, espera,
Espera, un instrumento que non teña xencia real non pode amar. E iso choca de cheo co marco editorial que rodea esta análise no blog. A ver, Thierry Yalas non publica estes comentarios no Valeiro. El fai unha escolla visual moi concreta no seu texto. Referíndote ás cores? Sí, sinala especificamente que resalta en vermello as palabras relacionadas coa liberdade. Iso non é só unha decisión estética, sabes? É unha declaración teológica en toda regra. Por que pon un foco aí? Pois porque Tabud afirma categóricamente nos seus comentarios que Deus solicita a colaboración dos homes. O atraso na chegada definitiva do reino non é un mero trámite administrativo no ceu. Existe, especificamente, para crear un espazo vital, un oco na historia, para a libre elección e o testemunho humano. De feito, o lema de San Francisco de Sales, que coroa o blog, resúmeo á perfección. Nada pola forza, todo por amor. E como decía, o amor require unha xente libre. Se a salvación fose puramente mecánica, sería física, non sería un encontro relacional. Vale. Entendo a túa defensa teórica desta colaboración, pero imos poñeda a proba cos datos do propio texto. A ver que pasa. Falábamos ao comezo da miña analoxía corporativa, non? Sí. Pois imos a ese Evangelio de Mateo capítulo 28. Cristo reúnese cos 11 discípulos na montaña de Galilea para darlles o gran mandato fundacional. O texto, e isto é clave, de forma casi cruel na súa honestidade descritiva, di explícitamente que alí, nese intre monumental, algúns dubidaron. Retomo a analoxía, se ti ou cualquiera persoa fose un líder empresarial con todo en xogo, confiarías a túa multinacional a uns colaboradores que, téndote diante físicamente, dubidan? Bueno, pero es que eso é precisamente o maravilloso do relato. Calquera CEO no seu san xuízo despediríalos no acto e buscaría expertos, pero el non o fai. Mantenos. Iso demostra o meu punto. A prioridade non é a eficiencia corporativa, é a relación. Agarda, mantenos. Sí, pero lé con cuidado a frase seguinte. Non lles di: confío no voso inxenio e na vosa proactividade para superar estas dúbidas. A justificación ven xusto despois. Todo o poder foime dado no ceo e na terra. A razón pola que o proxecto non vai fracasar non é porque de súbito eses discípulos dubidosos se vayan a converter en líderes supercompetentes. É porque o poder absoluto xa reside nel. Volvamos ao piloto automático. Ai, outra vez co piloto. Sí, escóitame. Se deixas un avión no medio dunha tormenta en mans duns pasaxeiros que están aterrados e teñen dúbidas sobre a física do voo, e o avión aterra perfectamente no aeroporto. A ver, ninguén no seu san juicio vai felicitar aos pasaxeiros. O mérito absoluto é do piloto automático, do sistema infalible. O texto di que a fenda de dúbida e incompetencia na humanidade é tan grande que a única maneira de pechala é co poder divino absoluto. Sinto moito interromperche a analoxía aeronáutica, de verdade, pero o texto desbota o piloto automático inmediatamente despois. Cales son as seguintes palabras en Mateo? O imperativo ide. Non di, sentade nos vosos asentos, poñede o cinto e mirade como eu resolvo o problema na cabina. Di ide. E faino no contexto da primeira formulación explícita da Trinidade no texto bíblico, non si? Ordenándolles bautizar no nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Sí, a fórmula bautismal, correcto. Pois, pensa na mecánica disto. Está poñendo a realidade máis profunda de Deus, a Trinidade, en mans de persoas que acaban de demostrar que están cheas de dúbidas. Iso implica asumir un risco colosal. A decisión de depender de persoas vacilantes non proba que eles non importen, ao contrario, é a máxima validación do libre albedrío. Deus non automatiza o reino, prefere o risco dramático do fracaso humano a fría seguridade da coacción divina. O plan benevolente debe ejecutarse liberdade, ou directamente non significa nada. A ver, admito que a idea do risco colosal é interesante, non cho nego, pero chocamos de fronte coa logística doutros textos analizados, especialmente no tempo de reacción que se lles exixe. Ti falas dun ide proactivo, cheo de axencia, pero como concibes esa proactividade cando nos achegamos ao libro dos Feitos dos Apóstolos, onde a instrucción fundacional é literalmente a parálise? A parálise. Refírese á espera en Xerusalén.
Sí, no capítulo 1, a orde que reciben é asombrosa na súa inacteridade, esperar e non moverse de Xerusalén. A directiva non é veña ide e construíde o reino empregando o voso intelecto e creatividade. A directiva é agardade a que se cumpra a promesa, agardade ata recibir unha forza. Están instruídos para non actuar ata que a enerxía divina, o espírito, os posúa. Xa, ero. Iso non soa a un respecto pola liberdade proactiva humana, soa a que o hardware humano está apagado ata que o software divino se instala e arranca o sistema. Pois mira, eu abordo ese concepto da espera dun xeito radicalmente diferente, E apoiándome moito na brillante análise de estrutura narrativa que fai Zabut, ela pídelle ao lector que faga notar unha discrepancia moi curiosa, un detalle técnico fascinante, entre o final do Evanxelio de Lucas e o principio dos Feitos dos Apóstolos. Quen escribiu eses dous textos? Bueno, a tradición e investigación bíblica acordan que é o mesmo autor. O Evanxelo é o volume 1 e os Feitos é o volume 2. Exacto. O mesmo autor. Agora fíxate no detalle. No final do Evanxelo de Lucas, cando relata a ascensión, a secuencia dá a impresión de ocorrer en Betania xusto na mesma noite de Pascua. Todo pasa a un ritmo vertixinoso, de inmediato. Con todo, cando ese mesmísimo autor se senta a abrir o seu segundo libro, Os Feitos, de súbito frena en seco, introduce un período de 40 días que non estaba no Evanxelo e cambia a acción principal a un monte das Oliveiras. Sí, a ver, Zabut explica que isto non é historia xornalística no sentido moderno, e que as precisóns buscan transmitir teoloxía. Correcto, pero cal é a mecánica exacta detrás desa teología? Por que un autor alteraría deliberadamente a súa propia cronoloxía, rompendo a continuidade natural da historia? Non é un descoido como o vaso de café que se cola nunha escena do cine, sabes? É unha estrategia deliberada para crear algo que non existía, o tempo. Os apóstolos, fruto da súa presa humana, preguntan: é agora o tempo en que va restablecer o reino para Israel? E que lles din que non lles toca a eles coñecer os tempos, e instaurase un atraso prolongado para que podan ser testemuñas ata os confíns da terra. Ata que descenda a forza, de novo. A pasividade ata a intervención. Non é pasividade. Esa discrepancia temporal de 40 días e o tempo aberto despois ata os confíns da terra é espazo deliberadamente roubado á inmediatez escatológica para darlle espazo ao ser humano. A consumación podería ser un lóstreo inmediato se fose puro determinismo, pero o autor xera un intervalo. Esa fenda na narrativa é a proba irrefutable de que a faticidade dunha intervención cronolóxica divina absoluta pasa a un segundo plano para darlle espazo a unha necesidade teolóxica fundamental, o tempo de testemunho. O plan divino necesita que pase tempo humano, necesita os nosos pasos. Bueno, cuestiono esa palabra necesita. O feito de que exista un calendario non implica de ningún modo que Deus dependa da nosa axencia nese tempo. O texto di claramente que eses son os tempos e momentos que o Pai fixou da súa propia autoridade. Para min, isto simplemente demostra que, ata a espera e o aparente tempo libre da Igrexa, están estrictamente subordinados á soberanía de Deus. Non é unha concesión ao libre albedrío, é a xestión autorizada dos prazos divinos. E creo que, para ver o peso desa autoridade, non só podemos mirar o nivel personal dos apóstolos, temos que mirar a escala macro da historia da humanidade. O material exegético faino ao analizar o Salmo 46 ou 47. Nese texto do Antigo Testamento, vemos que o pobo xudeu xa proclama a Deus como o gran rei sobre toda a terra, cuxo reinado se extende sobre os pagáns. Chegamos á miña parte favorita da análise de Tabut, porque ese salmo é como o entende a historia, é quizáis a evidencia máis empírica do desenvolvemento e da maturación humana no proceso de revelación. Tabut detense nesa pasaxe porque ten que aclarar un dato histórico moi específico que derruba a visión da omnipotencia mecánica. Ela lémbranos que o pobo de Israel non sempre foi monoteísta no sentido en que o entendemos hoxe. Correcto. O texto sinala que eran monolátricos antes do exilio en Babilonia. Exactamente. Crían que o seu Deus, o Deus do Sinai, era o único para eles, pero asumían, con total naturalidade, que as outras nacións tiñan os seus propios deuses, ligados á súa terra e á súa cultura. Agora pensa na mecánica dese cambio, como pasan da monolatría á grandiosa afirmación do Salmo de «El é o rei de toda a terra». Non foi unha actualización de software descargada pola forza dende o ceo mentres dormían, foi un descubrimento intelectual e espiritual que ocorreu mediante a trauma da historia.
Refírese á deportación. Sí, tiveron que ser arrancados da súa terra, vivir no exilio en Babilonia, perder o seu templo, para forzar a súa mente a entender que Deus non estaba atado ás súas fronteiras. A evolución mental para comprender un concepto tan abstracto e universal foi un desenvolvemento intelectual asimilado gradualmente na historia. O intelecto humano tivo que procesalo coa dor e o tempo. Isto demostra que a revelación non é maxia, respeta o ritmo do cerebro e do corazón humano traballando na historia. Vale, teño que pararche aí. Teño que rexeitar con forza que isto se limite a un descubrimento sociolóxico ou intelectual. Iso seculariza completamente o texto. Está reduciendo un fito da fe a un mero avance cognitivo froito do trauma histórico, como se inventasen a roda, sabes? Pero non é secularizalo, Espera, déxame rematar. Para entender como o ser humano chega a comprender ese monoteísmo universal nos textos bíblicos, debemos apelar a outra pasaxe que estamos analizando hoxe. A da carta aos Efesios. Como describe Zabut esa pasaxe? Como unha oración de iluminación. Correcto, unha oración. Cando Paulo fala da comprensión do plan divino cósmico, non felicita a capacidade analítica da mente humana, nin di que o sufrimento do exilio afinou a súa filosofía. Paulo prega especificamente para que Deus lles outorgue un espírito de sabedoría e de revelación. E di literalmente que ora para que sexa Deus quen abra a súa luz os ollos do voso corazón. A iluminación profunda que che permite ver que ele é o rei do universo non é un logro académico, nin histórico. É o resultado directo e ineludible de que Deus aparta un veo que antes estaba pechado. Ata esa evolución histórica das nosas civilizacións a que faz referencia é, en última instancia, o deseño omnipotente de Deus desenvolvendo o seu plan benevolente. O avance intelectual tamén é o piloto automático en acción, modelando as mentes. A ver, comprendo de onde sacas a conexión, pero si interpretamos a carta aos Efesios de forma tan literal, atribuindo o todo a un veo que Deus levanta cando quere, entramos nunha contradicción dramática coa realidade da experiencia vivida. Si Deus simplemente ten que premer un interruptor loxístico no cerebro humano para abrir os ollos do corazón, entón a historia é un teatro do absurdo. Por que permitiu e fixo falta todo o trauma sanguinario e complexo do exilio en Babilonia se un interruptor bastaba? En a pasaxe dos feitos que vimos antes, por que se decreta un longo atraso histórico para que o testemunho chega a todo o mundo, xeración tras xeración de sangue e esforzo, se a iluminación divina pode facerse sen nós? Pois porque, como ti dixestes antes, a paciencia divina ten un espazo. Pero esa paciencia non é ociosa. A vasilla humana ten que dilatarse voluntariamente. A sabedoría da que fala Efesios ofrécese, sen dúbida, é pura graza. Pero debe ser recibida, xestionada e procesada libremente, moi a meudo mediante a fricción da nosa propia historia falible. E por iso o material de Thierry Jalas pon o texto vermello sobre a palabra liberdade. Volve a frase. Nada pola forza, porque sen a capacidade activa intelectual de rexeitar esa luz, se fose unha mera recepción pasiva como a que describes, a iluminación universal non sería amor, sería un lavado de cerebro cósmico sen ningún valor moral. Ese argumento do lavado de cerebro ten impacto dende unha moral humanista moderna, eso concédocho. Pero, honestamente, lendo os textos, considerastes a posibilidade de que a insistencia crónica dos autores na debilidade humana sirva xustamente para magnificar o poder unilateral de Deus. Volvamos físicamente á escena da ascensión que mencionastesle pasada. Fixémonas na logística do momento. Os discípulos están ali de pé, na montaña, vendo como Cristo acaba de desaparecer. Que fan con esa suposta axencia libre e proactividade intelectual que defendes? Quedan pasmados. Bueno, claro. Quedan literalmente parados, fixando a vista no ceo, confundidos, sen saber que facer e sen tomar ningunha iniciativa. É unha reacción de estupefacción totalmente esperable dado o feito sobrenatural que acaban de presenciar. É humano. Será esperable, pero o que fai avanzar a historia non é que se lles pase o shock e decidan usar a súa intelixencia para organizarse. O que rompe a súa inercia son, de novo, forzas celestiais. Aparecen dous anxos con vestiduras brancas que teñen que azuzalos. Dinlles, Galileos, por que restades aí a mirar cara ao ceo? Teñen que empurralos verbalmente. O motor da primeira evangelización, o primeiro paso do plan, non arranca porque eles decidan usar a súa autonomía, arranca porque o ceo os expulsa cara ao seu destino.
O plan benevolente é de tan magnas proporcións que a nosa única función é ser arrastrados pola súa corrente. Pois mira, eu abordo esa mesma escena dos homes de branco cun enfoque moi distinto. Cando eses dous anxos lles reprochan que miren cara ao ceu, que están facendo psicolóxicamente cos discípulos? Non nos encadean ni nos obrigan físicamente, estánlles recordando brutalmente que a dependencia da visión física de Deus rematou. Ao dicirlles que baixen a cabeza e miren a terra, están devolvéndolles a responsabilidade histórica. Xesús foise e volverá, sí, pero acoutouse ese período intermedio no que teñen que actuar. Nese tempo intermedio, as causalidades do reino de Deus dánselle a dignidade humana. No estudio dun arquitecto divino e deixado caer na terra. Medra orgánicamente a través da capilaridade social, das conversacións, dos fracasos e acertos. Persoas con dúbidas, como na montaña de Mateo, deciden levantar un pé para ir aos confíns da terra. O espírito dase para facer eso posible, non para evitalo. Bueno, chegados a este punto, creo que as nosas lecturas ilustran a perfección a fenda fundamental que atravesa o corpus exegético de Tabut. Dende a miña análise, o material fonte apóllase en demasiados pilares de intervención divina como para falar de igual a igual coa xencia humana. A incapacidade inicial da que fala Lucas, as dúbidas persistentes registradas por Mateo, a pregaria necesaria para que Deus abra os ollos da humanidade na carta aos Efesios. Todo debuxa un universo que avanza impulsado por un motor de enerxía e forza divina imparable. En esa narrativa, o ser humano xoga un papel increíblemente secundario, quizás á altura dese Papa Xoán 23 que só pode pechar os ollos tranquilamente, asumindo que a historia non se apoia de verdade nos seus fráxiles ombreiros. Pola contra, ao rastrellar eses mesmos detalles e fixarnos no marcado enfoque editorial de Yala sobre a liberdade, eu mesma sosteño que o plan divino rexeita o automatismo para abrazar a asociación. A persistencia en manter unha colaboración arriscada con persoas que dubidan e esa lenta e dolorosa maduración humana cara ao monoteísmo mediante os traumas exílicos construen a tese contraria. Subliñan que o deseño inmenso de Deus só ten o propósito de consumarse respetando o paso vacilante da liberdade humana. O inmenso tempo da Igrexa, con toda a súa paciencia, é o maior testimuño dese respeto divino por non forzar nada. Pero por diverxentes que sexan as nosas lecturas, creo que ambos atopamos unha converxencia indiscutible neste diálogo. Os comentarios do texto obrigan a recoñecer que a interacción entre o Creador e a humanidade descrita nestes documentos non oculta ni un segundo a debilidade humana. Esa vulnerabilidade dos apóstolos, dos fundadores, non é un erro xeográfico nin histórico nos relatos, é a peza central sobre a que pivota todo o concepto da misión e o mandato cósmico, xa sexa como escenario pasivo para resaltar a supremacía divina ou como a complexa pista de baile onde a xencia libre humana tenta dar os seus pasos. Estou plenamente de acordo con esa apreciación, a verdade. As antigas escrituras, cando se analizan cunha ferramenta tan minuciosa como a desta xéxese, afástanse das caricaturas sinxelas. O crebacabezas teolóxico de ter un poder absoluto disponible e con todo ver que o relato decide conceder marxe, permitir o erro e facer un oco á axencia falible dunha criatura, segue sendo un dos misterios intelectuais máis ricos da historia do pensamento. É un equilibrio delicadísimo que invita sempre a afondar. E ao final, devolvemos a ollada á imaxe central da nosa confrontación de hoxe. Cando contemplas esta inmensa estrutura de fe, historia e tempo da que falan os textos, onde crees que reside o verdadeiro milagre? O asombro atópase en confiar cegamente no sofisticado piloto automático dun plan divino infalible que levará a aeronave da humanidade ao seu destino, custe o que custe? Ou o asombro agóchase en aceptar a vértice de que unhas mans vacilantes de persoas normais e cheas de dúbidas teñan nos mandos a dignidade real de construir o rumbo? Invitamos a todos os que nos escoitan a cuestionar os seus propios instintos sobre a axencia e a autoridade. Cando soben a esa montaña, onde poñen a súa confianza? Ata o próximo debate.